Que tal, como están benvidos? Oxe, coñecíamos as reaccións políticas o anuncio feito onte pola xunta do inicio dos trámites para a construcción da Facultade de Medicina nas inmediacións do Hospital de Gil Casares. En Xeral, entre os grupos municipais hai satisfacción, pero iso sí, o alcalde mostrou certo recelo. O BNG está moi satisfeito de que por fin se desbloquee o proxecto da nova Facultade de Medicina e Faino de Rubén Cela da mellor maneira posible. Agora, segundo o voceiro nacionalista, toca dar pasos adiante en canto orzamento e prazos para un proxecto que asegura Cela vai ser complexo. E por iso que o Concelleiro do Bloque pide as administracións implicadas que aproveiten para darlle unha solución integral á mobilidade e ao aparcamento do complexo hospitalario. Eu creo que esta é a oportunidade para repensar a fondo como ten que ser a mobilidade e o aparcamento en superficie en todo o entorno do CHUS e en todo o entorno do Hospital Provincial de Conxo. E, polo tanto, eh, eu creo que por parte da cidade é exigible que unha vez que, cando se construiu o Hospital Clínico, pois non se resolveu acaidamente as necesidades de aparcamento en superficie e os problemas de accesibilidad do mesmo, pois que sí que se teñan en conta a hora de facer ese replantexamento na área do actual Gil Casares e na área do aparcadoiro máis pegado ao Gil Casares. O voceiro do PP tamén se felicitou polo anuncio feito onte pola xunta que suporá levantar un novo edificio nas inmediacións do Gil Casares e ampliar o hospital de Conxo para compensar a perda de camas. Agustín Hernández advierte lle o goberno de Compostela Berta que agora toca xerar consensos e traballar por un proxecto que significará moito para a cidade. Creo que é unha boa noticia para a cidade o que ten que facer o alcalde, lóxicamente, Eh, eh, bueno, la verdad es que este alcalde eh, fala siempre de espacio, ¿no? A mí no me gusta utilizar esas palabras confusas, ¿no? Porque da la sensación de que el alcalde está en un espacio sideral siempre, permanentemente, pero en todo caso, que tenga que hacer el alcalde utilizando sus verbas, eh, será un espacio de eh, consenso, coasunta de Galicia. nese marco do convenio asinado no seu día do protocolo, pois falar co conselleiro, falar co, co responsable tamén de facenda, que creo que estaba nese nesa comisión, eh, pois avanzar nos procesos de colaboración entre o concello e, e a Xunta para que canto antes teñamos esa nova Facultad de medicina e que Martiño Noriega non se amosou demasiado eufórico nin moito menos polo anuncio feito pola xunta. O alcalde explicou que o único que se aprobou onte foi un concurso de ideas para elaborar o anteproxecto para a nova facultade. O que se aprobou onte, en principio, pola xunta é esos fondos para ese concurso de ideas, e tendo en conta que que deso de ten que sair unha orientación que claramente está vencellada o espazo eh, do hospital clínico, a creación da gran área sanitaria eh, que conleve docencia e, e práctica médica, pero tampouco podo valorar eu o que son xeración de falsas, de falsas expectativas. Non? Decir, de momento estamos aí todavía. Estamos nun anteproxecto para un concurso de ideas cun valor, cun contrato de 60.000 euros. O alcalde amosou a disposición do Concello a traballar se é preciso mudar o planeamento para ubicar a nova facultade. Nese pouco entusiasmo demostrado por Martiño Noriega pode ter que ver o enfriamento das relacións institucionais entre a Xunta e o Concello e que o alcalde volveu mostrar o seu malestar polo que considera deslealdade institucional por parte do goberno galego. Desta vez ten que ver coa estación intermodal. A preocupación amosada pola xunta pola actitude do Concello no que respecta a estación intermodal non gustou nada no goberno local. A carta remitida pola Consellería de Infraestructuras a Jorge Duarte na que lle pedía celeridade nos traballos que lle corresponden no Concello previos a asinatura do convenio foi interpretada polo alcalde como un novo acto de deslealdade institucional. É a segunda vez que Martiño Noriega hace a xunta esta semana tra o anuncio da aprobación do Ari de Vite a través do Boceiro do PP. O rexedor teme que esta actitude estea motivada por que estamos en ano electoral. Esta semana hubo determinados eh, eh anuncios da, da, da xunta de determinadas actuacións que eu creo que están enmarcadas nunha clara deslealdade institucional. E repito, eh, non hai que confundir diferencias políticas co que debe ser un espacio de consenso e de relacións institucionais. Eh, E aquí, curiosamente, non bueno, eh, no sei si o, o ano electoral vai a empezar a provocar desasustes, no que debe ser un diálogo fluido un beneficio da cidade como foi sempre independentemente das diferencias políticas. Bueno. O alcalde facía estas declaracións nunha rolda de prensa na que explicaba que esta tarde tería lugar a derradeira reunión co PSOE sobre orzamentos e que unha vez o goberno presentou a documentación que pedían os socialistas agora, dixo Noriega, toca a eles presentar as súas propostas. O rexedor entende que non hai excusas para dilatar máis as conversas e volve insistir en que as contas irán a pleno na semana do 29 deste mes. Eran palabras do alcalde nunha rolda de prensa na que deu conta dos asuntos tratados na Xunta de Goberno de Oxe, onde se aprobou abrir o prazo de matrícula para as escolas infantís municipais. A Xunta de Goberno aprobou este benres abrir os prazos de admisión e matrícula nas escolas infantís municipais de Conxo, Fontiñas e Salgueiriños. O alumnado actual terá que facer a reserva de prazas entre os días 1 e 10 de marzo, mentres que as solicitudes de novos ingresos serán tramitadas do 15 de marzo ao 15 de abril. Os lugares para presentar a documentación serán, como a sempre, o Registro Xeraldo Concello en Galeras e o Registro Auxiliar do Centro Sociocultural do Ensanche. A lista provisional sairá publicada a primeiros de maio e as relacións definitivas de admitidos a finais de ese mes. As matrículas terán que formalizarse entre o día 1 e 15 de xuño. E mentre o voceiro do PP quixo facer balance do pleno celebrado na tarde de onte para Agustín Hernández, os que verdadeiramente traballan pola cidade son os componentes da oposición, di que son os que presentan as iniciativas máis interesantes. Ademais, o voceiro popular mostrouse moi indignado coa intervención do Concelleiro de Educación. Manuel Dios compareceu para explicar o proceso de adxudicación do servizo de comedores escolares a petición do Grupo Popular. Non en tanto, segundo Agustín Hernández, o Concelleiro de Educación limitouse a votar as culpas e non asumir responsabilidades nun proceso que se alongou seis meses e que precisou de tres procedimentos administrativos. O voceiro do PP lamenta que Dios non respondera a ninguna das preguntas formuladas pola bancada popular e insiste en que este proceso tivo moitas sombras. Non serán as necesarias explicacións. Un goberno que lle deu carpetazo ou pretende dar carpetazo en dez minutos a un asunto que preocupou aos pais e as nais durante máis de cinco meses. O concelleiro negouse a facer uso da súa segunda quenda e responder así as preguntas formuladas polos grupos. Nos preguntamos, é que o concedero ten algo que ocultar? A verdade é que é evidente que neste proceso hai moitísimas sombras de dúbida que non quedaron clarexadas coa comparecencia do señor Dios. Mais cousas, Concello, Catedral, Cámara de Comercio e a Asociación Hostelería Compostela veñen de asinar un novo convenio para que o Botafumeiro poida seguir voando todos os benres na Basílica. O Botafumeiro seguirá facendo as delicias dos visitantes da Catedral todos os venres ás sete e media da tarde grazas ao convenio que veñen de renovar o Concello, a Cámara de Comercio, a Asociación Hostelería Compostela e a Catedral. Cada entidade aporta 4.000 euros para que se poida seguir ponendo en marcha este incensario xigante unha vez á semana, xa que é positivo pro turismo da cidade. Un exemplo máis da necesidade e importancia da colaboración de todos os sectores relevantes da cidade, tanto en este caso para facer esa homenaxe ás persoas que peregrinan, que fan o Camiño de Santiago, como dende o que é o proxecto de cidade, un proxecto de cidade que hai que facelo entre todos e todas, aos actores económicos e sociais claves, as, aqueles que temos responsabilidade política e, por suposto, en este caso, co, coa catedral, que, como decía Sorei, o buque insignia e o máximo referente que temos tamén de atracción turística da cidade. É importante seguir asinando estes convenios, colaborando. Ademais, como novidade, en esta ocasión está previsto que se cree unha comisión para activar outro tipo de iniciativas máis alá do que ten que ver co Botafumeiro. Se chega un pouco al acuerdo de formar unha comisión mixta para proponer novas iniciativas e que non quedase solo en el Botafumeiro. Entonces, va a haber unha comisión mixta para proponer iniciativas que sean de interés para o turismo da ciudad e para todas. Hai un llamamento tamén a a que se añadan este convenio outras instituciones de cara ao futuro e proponer iniciativas e trabajar en conjunto. Iso sí, ninguna das entidades quixo avanzar en que línea irán esas novas propostas. En clave deportiva onte comezaba a Copa do Rei de Baloncesto na Coruña, pero hoxe é o momento do Obradoiro. Os de Moncho Fernández enfrontanse ás nove e media da noite o laboral Cucha Vasconia. Un partido complicado, complicado pasar a semifinais, pero todo pode ser onte se houbo sorpresas. Chegou o día para que o río Natura Monbus Obradoiro se estre por fin na Copa do Rei de Baloncesto farao esta noite ás nove media no Coliseum da Coruña reconvertido para a ocasión. Os de Moncho Fernández son os anfitrións desta edición do torneo e terán en fronte neste en encontro de cuartos de final a todo un laboral cuchea Vasconia. O cuarto clasificado agora mesmo na Liga, o equipo que se levou a vitoria o pasado sábado no multiusos de SAR en competición regular e o club no que milita actualmente un dos xogadores máis queridos en Santiago, Alberto Corbacho. Será complicado pasar a semifinais, pero non imposible, e pra mostra un botón. Na xornada de onte quedaban eliminados os equipos que ocupan a primeira e segunda posición da na Liga, o Valencia Basket e o Barcelona, pasando a semifinais o Bilbao e o Herbalife Gran Canaria. Así as cousas a afección do Obradoiro xa está soñando con ser os próximos en dar a sorpresa. De pasar, os de Moncho Fernández disputarían a súa semifinal mañá sábado contra o vencedor do encontro entre o Real Madrid e o Montaquit Fuenlabrada. E a marxe desa Copa do Rei, maña o multiusos de Sar tamén acolle un partido importante. O Santiago Futsal recibe o Barcelona na súa volta a competición ligueira que sufriu un parón durante o cal a selección española se fixo co campeonato de Europa. O Santiago Futsal volve mañá a Liga despois do parón dun mes por morda da disputa do europeo que gañou a selección española. Os de Santi Valladares retoman a competición no multiusos de Sar a sete da tarde fronte ao Barcelona. O adestrador firmaría volver neste partido da mesma maneira que se foi ao parón gañando a un grande, pois no último encontro venceron 5-6 en Murcia a El Pozo. Dime onde hai que firmar, que firmamos xa. Pero creo que Rematamos ben a esa fase da liga e a verdade é que estas estas tres estas tres semanas que levamos de adestramentos creo que son as tres mellores desde que es comezou a a tempada. O sea que se si, si mañán demostramos o que fixemos durante estes días, pois pues, creo que a xente vai a disfrutar, porque a verdade é que que estos rapaces están facendo uns adestramentos fantásticos. Un bom momento que corroborou un dos pupilos de Santi. Hugo Sánchez confirma a boa preparación nestas últimas semanas. As sensacións son moi boas, eh, o ritmo do adestramento está, está sendo altísimo, eh, moita intensidade, moita calidade nos entrenamentos, eh, e, bueno, eh, confirmamos o que o final do parón no, do contrapozo, que, que a línea está sendo moi boa, aínda que non hacha partidos, pero Segue sendo buenos entrenamientos e, e bueno, neso estamos, seguir esa liña e, e, chegar mañá e facer un bo partido contra o Barça. Iso sí, hai que ser realistas e saber que gañar o Barça é complicado. Santi Valladares ten algunhas claves. Concentración ao 200%, porque na primeira que, che, que, que andes despistado, sacla de dentro e despois eh, descaro. Descaro, alegría no xeo. Creo que hemos crecido moito con balón, moitísimo e creo que iso vai ser un, un paso importante para facer de frente ao Barça non ter co balón ter descaro ter esa, esa paciencia e esa posición de balón que estamos tendo nos últimos partidos e despois estar moi concentrados en defensa durante os 40 minutos e que o Barça por suposto pois non teña o día alegre non? Porque, porque o Barça non nos olvidemos eh? e por concentración non vai ser, Hugo aseguraba que é unha fortuna para un xogador enfrontarse ao Barcelona e que están preparados. O poeta Manuel María será o protagonista do Día das Letras Galegas deste 2016 e para dar a coñecer a súa obra, a cantante galega Uxía dará un concerto próximo luns no que vai interpretar temas do seu último traballo Uxía, canta a Manuel María. O último disco da cantante Galega Uxía pon música aos versos do poeta Manuel María, que este ano será o gran protagonista do Día das Letras Galegas. Para dar a coñecer a súa obra, a artista dará o Bindeiro Luns un concerto no teatro principal ás oito e media da tarde. Este espectáculo será o que inaugure os actos que se farán con motivo do Día das Letras. Uxía recoñecía que achegarse a figura do poeta foi todo un reto, pero a vez resultoulle sinxelo, pois dixo que os seus poemas son como se tiveran música dentro. Non resultou difícil achegarse a obra, mas si era un reto porque houbo moitos precedentes que ademais marcaron... Eh, a nosa música tamén, non? acaba de nomear Branca o Carro, por exemplo, na que facemos unha adaptación pero, eh, e o Manuel do Señorito, pero o resto son orixinais. Eh, achegámonos á figura de Manuel María, que é unha figura eh, poliédrica, non? Eh, realmente é interesantísimo comprobar a súa Eh, o seu lado do, do compromiso coa terra, coa lingua, pero tamén eh, ese aspecto máis, máis intimista que está presente tamén na poesía que nos escollemos. Dende a Fundación Manuel María lembraban que Santiago sempre foi unha cidade predilecta para o poeta e por iso agradecían que fose o punto de partida dos actos que se farán para conmemorar o día das nosas letras. Unha alegría moi grande que o inicio sexe aquí en Compostela, eh, unha cidade que Manuel María tanto amou, tanto quixo, non? a que lle ten dedicado eh, un dos seus poemarios, non? os poemas eh, a Compostela, é unha cidade pois, pues, que el visitaba con moitísima frecuencia. Non? Por exemplo, eh, unha data referencial para el a que non faltou en máis na súa vida, excepto un ano que estaba moi enfermo, foi o 25 de xullo, o Día da Patria Galega, que era para el, eh, xunto ca súa Santa Isabel, do Outeiro de Rei, unha das súas festas referenciais no ano, non? Polo tanto, nós eh, sospeitamos que a León destea Manuel María tamén estará moi contento, moi ledo eh, de que Compostela se o inicio eh, pois un pouquiño desa xira. A publicación Uxía canta a Manuel María é unha das máis originais que ven de editar a Casa Museo Manuel María e agora calquera persoa terá oportunidade de escoitala, pois os prezos das entradas están pensados para adaptarse a todos os petos. O prezo estándar é de 10 euros, pero haberá un 50% de desconto para estudantes, xubilados, desempregados, familias numerosas ou maiores de 65 anos. E como sempre traemos máis propostas para o seu tempo de lecer, boten un ollo a nosa xenda cultural. E como sempre, moi interesados cando chega sobre todo a fin de semana en coñecer como teremos o tempo, a información facilita nola Meteo Galicia. Maña sábado os ceos amencerán anubados e registraránse chubias febles tipo orballo pola mañá. Logo cara a tarde tenderán a desaparecer e incluso se abrirán algúns claros pola metade sur. As temperaturas subirán, sobre todo as mínimas, e o vento soprará frouxo de dirección variable. O domingo agárdase unha xornada de tempo seco e soleado, así os ceos estarán despexados, en eles alternarán nubes e claros no noroeste. Xa pola noite as nubes aumentarán, as temperaturas mínimas van descender lixeiramente e as máximas ascenderán. O vento soprará feble de dirección variable o lunso tempo vai empeorar debido a unha fronte pouco activa que atravesará a nosa comunidade. Os ceos estarán anubados canto máis ao norte e haberá chuvias febles. As temperaturas mínimas non van cambiar e as máximas ascenderán lixeiramente. Maña sábado en Compostela amenceremos con ceos anubados e chubias febles tipo orballo, que darán paso a ceos cubertos o resto da xornada. As temperaturas van subir en xeral e o vento soprará feble do nordés. O domingo teremos unha xornada marcada pola alternancia de nubes e claros. As temperaturas apenas sufrirán cambios e o vento soprará de dirección variable. O luns agárdanse ceos cubertos que darán paso a precipitacións pola noite. As temperaturas mínimas subirán ata os 8 graus e as máximas descenderán ata os 12. Ata aquí o noso repaso informativo desta xornada de Benres. Xa saben que na fin de semana volvemos recompilar as noticias máis importantes dos últimos días no noso semanal Compostelán e nos xa estaremos de volta aquí no Luns coas nosas novas. Graciñas por atendernos que teñan boa fin de semana.